Pois contenos como se ven as cousas cerca dos 100 anos. Ben. Eu de nena iba a mula e vin como se chegaba á lúa e hoxe hasta teño unha tabletiña. Sempre tiñamos a sensación de que o mellor estaba por chegar. Hoxe sinto que non sempre é así. Fálase dun futuro de xente solitaria, comida lixo, sempre é todo felispín. Se non se sabe a onde se vai, pa que ir ten a presa? Pois vai a futuro, non? Pero podemos facer un futuro diferente. Pero se cada vez máis xente quere vivir como nós. Hoxe é moderno ter hortos urbans e nós tuvémonos de toda a vida. Ou ter mulleres que manden, como mandábamos nós, de sempre. E ter unha dieta equilibrada, como o caldo, que é unha dieta equilibrada. Hagamos un futuro, a galega. Chegamos tarde. Imposible. O que penses? Non sabe os resistentes e teimudos que somos. Dille a un galego que non pode e levarás unha sorpresa. Paco, ti non tiñas un fillo enxeñeiro? Susana, esa filla física. Toño, imos necesitar chapa. Moita chapa, pero moita. A ver vos, os da robótica. Cando traballamos xuntos, chegamos a onde queremos. Pronto veredes a misión espacial galega. Non vos riades, que é unha cuestión de tempo. O futuro á galega vai ter moitas cousas boas. Imaginadesvos con eses traxes, tomando un marisquiño, e como imos saltar as lomeiradas. Ides a flipar. E os domingos todos a comer á aldea, estés donde estés. Perdonade, é que para ir para mercar unha larpeira. E haberá enchentas galácticas, complementos de Plutón, que uns picarán e outros non. E cando alguén diga a que está caendo, seguiremos dicindo, se chove, que chova. Sendo positivos. En Saturno que tal? Bueno. E a familia? Bueno. Seguiremos sin equivocarnos nunca. Vas caer. Seguiremos sendo morrimientos sin fronteiras. Sendo preguntóns. E logo ti, de quen ves sendo? Riquiños. E sabendo que a vida é dura, é difícil. Pero faise corta de carallo. Así que disfrutemos a nosa forma de vida. E tamén no futuro, vivamos como